Bem-vindo ao canal Historias OVNI. Subscreva o noso canal, pois todos os días publicamos historias de ovnis baseadas en acontecimentos reais. Apóienos. Faça like na nosa página se gosta do que facemos por si. 2 de julio de 1947. 21:50. Rancho Foster, 120 kilómetros a noroeste de Roswell, Novo México. William McBrazel houve un rugido que máis tarde descrevería nunha entrevista ao Roswell Daily Record como unha explosión diferente de un trovão. Os relámpagos atravesan o deserto, mas este son era diferente. Na mañá seguinte, encontraría destrozos espallados por unha área de 1,5 kilómetros. Varas de metal, papel de aluminio, material semellante a borracha e o que parecía ser pergamiño. Ya vi balóis meteorológicos a cair, dise ao xerife George Wilcox, a 7 de jullo, mas isto foi diferente de tudo o que ya tiña visto antes. 72 horas após a súa declaración, o rancho sería isolado pelos militares. Unha semana depois, Brazel retrataría a súa declaración. E un mes depois, deixaría de falar sobre o asunto por completo, até a súa morte, en 1963. A mañá de 3 de jullo de 1947 foi excepcionalmente quente, mesmo para o deserto do Novo México. O termómetro na varanda do Rancho Foster marcaba 34 graus Celsius ás 7 da mañá. McBrazel, o gerente do rancho, estaba a selar o seu cabalo, preparándose para a súa ronda rotineira pelos pastos. Na noite anterior, unha tempestade tiña barrido o vale con tanta forza que as ovellas se amontoaron nunha masa compacta e asustada no curral. Os animais estaban a agir de forma extraña. Contaría máis tarde ao seu viciño, Floyd Proctor. Os cabalos relincharan durante toda a noite, os cães uivaban, e, de mañá, encontrei 2 ovellas mortas, sen ferimentos visíveis. Por volta das 7:30, Brazel encontrou os primeiros destrozos. Estaban espallados, estendéndose desde unha pequena colina até ao leito seco de un riacho. A luz do sol refletíase en centenas de pedazos de un material extraño, prateado, como o papel de aluminio, mas tan forte como o azo. Brazel desmontou e pegou nun dos fragmentos. Era leve como unha pena, descreveu máis tarde ao xerife, mas por máis que tentase non conseguía dobralo ou rasgalo. Entre os destrozos encontrábanse pedazos de madeira con comprimentos que variaban entre algúns centímetros e 1 metro. Algúns deles exhibían extraños símbolos roxos, non letras nen números, mas algo semellante a hieróglifos. O Major Jesse Marcel, oficial dos servizos de información do 509 Grupo de Bombardeamento en Roswell, viría a confirmar a existencia destes símbolos nunha entrevista de 1978. Nunca vi nada así. Estaban presionados na parte interior das vigas, como que moldados no material. Brazel recolleu varios fragmentos nun saco e regresou ao rancho. Mostrou que encontrou a familia e depois aos viciños, os Proctor. Floyd dise que podería ser algo do goberno. Recordou máis tarde o fillo de Brazel, Bill, entón con 11 anos. O papá decidiu esperar algúns días, tal vez alguén viese procuralo. Mas ninguén apareceu. A 5 de jullo, Brazel viallou para Corona, a cidade máis próxima, a 32 kilómetros do rancho, onde ouviu falar de discos voadores nun bar local. Os xornais de todo o país estaban repletos de relatos de obxetos extraños no ceu. A 24 de junio, o piloto Kenneth Arnold avistou 9 obxetos en forma de disco sobre o Monte Rainier, en Washington, dando inicio a unha onda de avistamentos de ovnis pelos Estados Unidos. Tal vez teña encontrado unha destas coisas, pensou Brazel. Domingo 6 de jullo. Brazel regresa ao local do accidente, desta vez con a muller, o fillo e a filla. Recollen máis destrozos. Margaret Brazel contaría máis tarde. O papá estaba preocupado. Dise que sentiu ali un xeiro extraño. O xeiro era extraño, como ozono após unha tempestade, só que máis forte, con un sabor metálico na boca. Segunda feira, 7 de jullo de 1947, 9 horas. McBrazel entra no gabinete do xerife do condado de Chaves, en Roswell,
carregando uma caixa de destrozos. O xerife George Wilcox, veterano da Primeira Guerra Mundial, examina os extraños fragmentos. «Ya vi moitos avións naufragados en França», dice máis tarde a súa muller, Inés. Mas este era algo diferente. O material era de outro mundo. Wilcox liga inmediatamente para a base aérea do Exército de Roswell, sede do 509º Grupo de Bombardeamento, a única unidade do mundo equipada con bombas atómicas. O maior Jesse Marcel, xefe dos servizos de información, atende a chamada. O coronel William Blanchard, comandante da base, ordena a Marcel que se dirija inmediatamente ao gabinete do xerife. 10:30. Marcel examina os destrozos no gabinete do xerife. O seu rosto, segundo a secretaria do xerife, ficou branco como giz. Ordena a un subxerife que isole o escritorio e manteña todos afastados. Entón chama Blanchard. «Señor, o señor precisa de ver isto. Agora, 11 hours». O coronel Blanchard chega, acompañado pelo capitán Sheridan Cavitt, da Contrainformación. Examinan os destrozos durante media hora. Blanchard ordena a Marcel e Cavitt que vao inmediatamente ao rancho de Foster con Brassel e recollan todos os destrozos. «Cada pedazo», subliña. «E ninguén debe saber diso». Mas era tarde demais para segredo. Frank Joyce, locutor de radio da KPFL, ya tiña entrevistado Brassel por telefone. «Ele díseme que tiña encontrado algo extraño», recordou Joyce nunha entrevista de 1998. Ele dise que non era un avión, nen un balón meteorolóxico. Era outra coisa, había medo na súa voz. Marcel, Cavitt e Brassel partiran para o rancho. A viaxen dura 3 horas por estradas de terra batida poeirentas. A temperatura sobe até aos 40 graus Celsius. Un silencio tenso toma conta do carro. O Marcel estaba sempre a perguntarme a hora exata en que o vía explosao. Contou Brassel máis tarde ao fillo. E se había outras testemunhas. 14:30. Chegan ao local do accidente. O que Marcel e Cavitt ven paralísaos. O campo de destrozos esténdese por quase 1 kilómetro de comprimento e cerca de 60 metros de largura. Millares de fragmentos brillan ao sol do mediodía. Parecía que algo atingiu o xao nun ángulo agudo e ricoseteou. Descrevería Marcel máis tarde ao fillo, Jesse Jr. Os policías comezan a recoller os destrozos. Marcel descobre que algúns pedazos de material posúen propiedades invulgares. Unha fina folla de metal que non pode ser rascada ou queimada con un isqueiro. Cuando amasada nunha bola, endireítase sen enrugar. Vigas de un material semellante á balsa, mas tan duro como o azo, imposíveis de partir ou serrar. «Peguei nunha marreta no barracao», dice Brassel, «e batí nunha das vigas. A marreta ricoseteou, e a viga nen siquer fez unha mosa». O Marcel empalideceu e mandoume parar. 16 hours. Outro grupo de militares chega ao local en 3 camións. Comezan a recoller metódicamente cada fragmento, usando anciños para bascullar o solo. O sarxento Robert Porter, que participou na operación, testemuñou posteriormente. «Recebemos ordens para recoller até ao último pedazo. Peneiramos a arella en peneiras para garantir que non deixásemos escapar nen os máis pequenos fragmentos. Ao anoitecer, a maior parte dos destrozos xa tiña sido carregada en camións. Marcel leva consigo algúns pedazos para o carro. Quería mostralos a miña muller e ao meu fillo», admite anos máis tarde. «Eu sabía que eles estaban a ver algo histórico». 20:30. Marcel pasa en casa a camiño da base. Acorda o fillo de 11 anos e mostra os destrozos espallados pelo chao da cociña. Jesse Marcel Jr. recordará aquela noite para o resto da vida. «O meu pai dise que non era desta terra. Había símbolos en algunhas das vigas, formas geométricas en rocho e cor de rosa. Cuando segurei a folla de metal, estaba fría ao toque, a pesar do calor». Violet Marcel, a muller do maior, diría máis tarde a un vizinho. O Jesse estava mais entusiasmado do que nunca. Disse que isso mudaria o mundo. Mas havia medo nos seus olhos. Medo a sério. Terça-feira, 8 de julho de 1947, 6 horas. O coronel Blanchard convoca uma reunião de emergência. Estão presentes o Major Marcel, o capitão Cavitt, o chefe de segurança da base, Major Edwin Isley,
e o oficial de relações públicas, tenente Walter Hott. Blanchard toma uma decisão que ficará registrada na história como um dos maiores mistérios do século XX. 11 horas. O tenente Hott emite un comunicado de imprensa para os jornais locais, ditado pessoalmente por Blanchard. Varios rumores de un disco voador tornáranse realidade ontem, cuando o Gabinete de Informacións do 509º Grupo de Bombardeamento, oitava Forza Aérea, base aérea do Exército de Roswell, con a asistencia de un agricultor local e do gabinete do xerife do condado de Chaves, obteve a pose do disco. A noticia explode como unha bomba. Os telefones da base e do gabinete do xerife tocan sen parar. A estación de radio KGFL de Roswell interrompe as transmisóns para un boletín de noticias de última hora. Ao mediodía, a historia espállase pelo mundo. Exército captura disco voador, gritan as manchetes de Londres a Tokio. Mas o pánico instálase no cuartel general da oitava Forza Aérea en Fort Worth, no Texas. O brigadeiro general Roger Ramey, comandante da oitava Forza Aérea, está furioso. Ele liga inmediatamente a Blanchard. Que rayo estás a facer? Percébese que era o que fizeste. 12:30. Marcel recebe ordens para voar inmediatamente para Fort Worth como os destrozos. Antes da descolaxe, entra no hangar onde están armacenados os fragmentos recuperados. O soldado de primeira clase Robert Shirky, que estaba de servizo á entrada, testemuñou máis tarde. Víos a carregar os destrozos no B-29. Algúns 2 pedazos eran do tamaño de mesas de jantar. O material era diferente de tudo o que eu xa tiña visto. Nen aluminio, nen aço. Algo diferente. 14 hours. O avión que transportaba Marcel e os destrozos aterra en Fort Worth. O propio general Ramey recébeo. Segundo o sargento Robert Porter, que escoltaba a carga, o general estaba furioso. Gritaba con Marcel tan alto que era posible ouvilo a través da porta fechada. 15:30. Comeza unha das conferencias de imprensa máis extrañas da historia da aviación militar dos Estados Unidos. O general Ramey posa para os fotógrafos como restos de un balón meteorolóxico, afirmando que foi iso que foi encontrado en Roswell. Marcel está por perto, segurando os restos de un simples balón meteorolóxico. As fotografías, tiradas por James Bond Johnson do Fort Worth Star Telegram, mostran a expresión de Marcel, un misto de confusán e desánimo. Non foi ese o material que o trouxe de volta. Contaría Marcel ao investigador Stanton Friedman 30 anos depois. Trocaran os destrozos, levaran os pedazos reais e fixéranme posar con un balón meteorolóxico. Entretanto, unha operación de limpieza de dados comeza en Roswell. Os militares están a visitar todos os que viran ou ouviran falar dos destrozos. Mac Brazel está detido na base. Ele pasará lá unha semana. Cuando regresar, será un homen mudado. O meu pai mudou, recorda o seu fillo Bill. Nunca máis falou sobre o que tiña encontrado. Cuando alguén preguntaba, ele simplesmente ía embora. E un día díseme, fillo, ás veces é mellor esquecer o que viste. Glenn Dennis, funcionario da agencia funeraria Ballard, en Roswell, recebeu unha chamada extraña da base. Perguntaron se tiñamos caixóis herméticos do tamaño de unha crianza. Contou nunha entrevista en 1990. 3 ou 4. E cual era a mellor forma de preservar corpos que estaban no deserto a días? Pensei que tiña acontecido un accidente de avión. Nesa noite, Dennis foi á base para outra misión, transportar un soldado ferido. No hospital, coñeceu unha enfermeira que coñecía, a tenente Naomi Marry Self. Ela estaba histérica, recorda Dennis. Dice que viu algo horrível. Corpos pequenos, non humanos, con cabezas e ollos grandes. O cheiro era insuportável, como peixe podre con formol. No día seguinte, a enfermeira ligou a Dennis e marcou un encontro nun café en frente á base. Ela deseñou as criaturas que viran un guardanapo, cerca de 1,20 m de altura, pele acincentada, olos negros enormes sen pupilas, 4 dedos finos sen polegar. Ela tremía en cuanto deseñaba. Poucos días depois, a tenente Self foi transferida para Inglaterra. Dennis nunca máis a viu.
Os registros militares non contén cualquier registro de unha enfermeira con este nome a servir en Roswell en 1947. 9 de julio de 1947. Roswell acorda famosa, mas os militares xa están no controlo. Unha nova teoría, un balón meteorolóxico, está a espallarse por todos os medios de comunicación. O Roswell Daily Record publica unha entrevista con Mac Brazel, na cual este afirma ter encontrado un balón meteorolóxico común, mas os habitantes locais notan discrepancias. Non foi o Mac, dis Frank Joyce. Quer dizer, físicamente era ele, mas falaba como se estivese a ler un guión. E estaba na lido Easy Bis, dísime, esquece o que eu dise antes, era só un balón meteorolóxico. E depois acrecentou baisiño. Percebeste, Frank? Percebeste? Había medo nos seus ollos. Walt Whitmore Sr., propietario da estación de radio KGFL, gravou unha entrevista aprofundada con Brazel antes de os militares asumiren o controlo. Mas a gravación nunca foi para o ar. As persoas de Washington vieron vernos, dise o seu fillo, Walt Jr., máis tarde. Disérame ao meu pai que, se transmitise a entrevista, perdería a licenza de emisión no día seguinte. O meu pai destruiu a gravación mesmo á frente deles. Entretanto, unha operación militar continúa no rancho de Foster. Testemuñas relatan ter visto camións militares a ir e voltar do rancho durante varios días. A zona está isolada e os moradores locais están prohibidos de se aproximar. Bud Payne, viciño de Brazel, tenta conducir até ao local do accidente a deste llullo. Fui interpelado por soldados armados a 5 kilómetros de distancia. O sargento dise que era un exercicio militar e que a área estaba fechada, mas víos a carregar algo en camións fechado. E había un xeiro extraño no ar, como cablaxen eléctrica queimada, só que máis forte. O sarxento Earl Fulton, que serviu en Roswell, contou máis tarde a súa muller. Fomos enviados para o rancho para vascullar a área. A orden era para recoller tudo o que non parecese natural. Traballamos de lloellos durante horas, recollendo os máis pequenos fragmentos. Un suxeito encontrou un pedazo de material do tamaño da palma da mao, escondido debaixo de unha pedra. O oficial pegou nele e dise ao suxeito para esquecer. No día seguinte, o soldado foi transferido para o Alaska. 11 de jullo. Os militares declaran o fin da operación no rancho, mas as ocorrencias extrañas continúan. O piloto Oliver Papi Henderson, que serviu na primeira ala de transporte aéreo, dise a súa muller antes da súa morte en 1986. Eu pilotei un C-54 de Roswell para Wright Field, no Ohio, en jullo de 1947. Había caixas no porón de carga, seladas e guardadas. Mas eu vi, Safo, eu vi corpiños. Non eran humanos. Juro por Deus, non eran humanos. O sargento Robert Smith, que serviu no primeiro escuadrão de transporte aéreo, confirma. Estábamos a transportar caixas en avións de transporte. Algunhas eran pesadas, outras sorprendentemente leves para o seu tamaño. Estaban marcadas como Top Secret e tiñan algunhas designacións de código. Recebemos ordens para esquecer o que estábamos a facer. O capitán Oliver Henderson dise a súa muller antes de morrer. Vi destrozos. E vi corpos de alienígenas, pequenos, con cabezas grandes. Eran 3 ou 4. O xeiro, meu Deus, este xeiro perseguiume durante anos. A 12 de jullo, teve inicio a intimidación sistemática de testemuñas. Frankie Rowe, filla do bombeiro Den Dwyer, relata. O meu pai voltou para casa pálido como unha folla de papel. Dise que os bombeiros tiñan sido chamados para asistir a un accidente de avión a 48 kilómetros da cidade. Mas non era un avión. Era un obxeto redondo, do tamaño de unha casa, e había corpos. Un día depois, os militares vieron a nosa casa. Dixeron ao meu pai que se ele contase o que viu, toda a nosa familia desaparecería no deserto. O xerife Wilcox tamén recebeu unha visita. A súa muller, Inés, contou máis tarde. O George chegou a casa e dise: Inés, vi algo que non debía ter visto.
E agora teño de estar quieto, por ti e pelas crianzas. Nunca máis falou sobre o sucedido, mas ás veces acordaba a mello da noite a suar frío. Bárbara Dugger, neta do xerife, recorda. Pouco antes de morrer, en 1974, o avó dise a Main. Cuando chegara a altura, conta a verdade sobre Roswell. Eu estaba a guardar un segredo militar, mas as persoas precisan de saber. Era real, era tudo real. A 15 de jullo o coronel Blanchard entrou abruptamente de licenza. Foi a única licenza que recebeu durante o seu mandato en Roswell. Esteve fora durante 3 semanas sen dicer a ninguén para onde ia. O seu adjunto, o tenente coronel Payne Jennings, asumiu o comando temporario. Blanchard regresou un home inmudado. Recorda o seu ayudante, o capitán Joseph Briggs. Nunca máis falou sobre o incidente. Antes diso era un comandante aberto e extrovertido. Depois de Roswell, tornouse retraído e cauteloso. Entre tanto, destrozos e posiblemente corpos foron enviados para Wright Field, posteriormente base aérea de Wright-Patterson, no Ohio. O general Arthur Exon, que era tenente coronel en Wright Field en 1947, dise aos investigadores en 1990: trouxeran destrozos de Roswell. Analizamos os metais. Non eran ligas terrestres. As percentaxes dos elementos estaban erradas. E a estrutura molecular era extraña. O general Thomas Dubose, xefe do Estado Mayor do general Ramey en 1947, admitiu nunha entrevista de 1991: toda a historia do balón meteorolóxico foi un encobrimento. A orden vello de cima, do general McMullen, en Washington. El dise: faza a imprensa esquecer iso. Invente o que quiser, mas cálese. Os destrozos foron enviados para Washington inmediatamente, nun voo especial. Agosto de 1947. A vida en Roswell está a voltar ao normal, mas os rumores fervillan sobe a superficie. A enfermeira Miriam Bush, que traballaba no hospital da base, conta a familia sobre corpos extraños que viu. En 1989, pouco antes de unha reunión axendada con investigadores de ovnis, é encontrada morta nun cuarto de motel. A causa oficial da morte é o suicidio. O sargento Melvin Brown, que guardaba o hangar da base en jullo de 1947, dise a súa muller antes da súa morte en 1988: non eran humanos, Ada. Pequenas criaturas con cabezas grandes, pele fincenta, como camurza, ollos. Nunca esquecerei aqueles ollos. Pretos, enormes, sen a parte branca. Ollaban para ti, mesmo na morte. Anos se pasaran. As testemuñas embelleceran e morreran, levando consigo seus segredos, mas algunhas comezaran a manifestarse. En 1978, o maior Jesse Marcel quebrou o silencio. Nunha entrevista ao investigador Stanton Friedman, este declarou: non era un balón meteorolóxico, non era un avión, era algo que non era da Terra. Eu estaba a asegurar nas miñas mãos os destrozos de unha nave espacial de outro mundo. Esta entrevista abriu as comportas. Decenas de testemuñas comezaron a contar as súas historias. Walter Hoth, antigo portavoz da base, confirmou: o comunicado de imprensa sobre o disco voador era real. Encontramos realmente algo. Depois veio a orden para negar tudo. En 1994, o congresista do Novo México, Stephen Schiff, exixiu que o Pentágono desclasificase os documentos de Roswell. O Gabinete de Prestación de Contas Geral, General Accountability Office, conduciu unha investigación. O resultado, todos os rexistros administrativos da base aérea de Roswell, referentes ao período de marzo de 1945 a decembro de 1949, foron destruídos sen explicación. Isto violou todas as normas de manutención de rexistros militares. Os militares apresentaron unha nova teoría. Os destrozos pertencían ao secreto Proxecto Mogul, un programa para monitorizar os testes nucleares soviéticos con recurso a balones de alta altitude. No entanto, os veteranos do Proxecto Mogul alegan que os equipamentos non corresponden ás descriciones das testemuñas.
o profesor Charles Moore, que lideró os lanzamentos de balones Mogul no Novo México, dice: usamos balones meteorológicos comuns, amarrados juntos, nada de materiais extraños, nada de hieróglifos, e certamente nada de metais indestrutíveis. En 1997, no 50º aniversario do incidente, os militares divulgaran un relatorio, Roswell, caso encerrado. Unha nova explicación para os corpos. Eran bonecos antropomórficos usados en testes de paraquedas. O problema: estes testes só comezaron en 1953, 6 anos depois de Roswell. No so libro de 1997, The Day After Roswell, o coronel na reserva Philip Corso afirmou ter traballado con os destrozos de Roswell na década de 1960. Alegou que as tecnoloxías desenvolvidas a partir do estudo dos destrozos levaron ao desenvolvimento de circuitos integrados, fibras ópticas e dispositivos de visón noturna. O Pentágono nega todas as afirmacións de Corso. 2011. Un memorando do FBI de 22 de marzo de 1950, coñecido como Memorando Guy Hotel, é desclasificado. Un agente do FBI relata ao director J. Edgar Hoover. Un informador da Forza Aérea declarou que foron encontrados 3 supostos discos voadores no Novo México. Foron descritos como objetos circulares con un centro elevado, con aproximadamente 15 metros de diámetro. Cada un contiña 3 corpos, de forma humanoide, mas con apenas 90 centímetros de altura, revestidos con tecido metálico de textura moito fina. No seu libro de 2011, Área 51, Annie Jacobsen propós a teoría de que o objeto de Roswell era un avión soviético que transportaba crianzas genéticamente modificadas, unha conspirazón inspirada por Staline para criar o pánico nos Estados Unidos. Esta teoría foi descartada pela maioría dos investigadores, considerándoa aínda menos credíbel do que a teoría alienígena. En 2013, a CIA tornou públicos os documentos sobre a existencia da Área 51, mas non referiu nada sobre Roswell. O ex-oficial da CIA, Chase Brandon, declarou nunha entrevista: "Há unha caixa nos arquivos da CIA con un nome Roswell. Eu vía. E non era terrestre." Decembro de 2017. O Pentágono confirma a existencia de un programa secreto de investigación de OVNIs, Programa Avanzado de Identificación de Ameazas Aeroespaciais, de 22 millóns de dólares. Luis Elizondo, que liderou o programa, afirma: "Há probas convincentes de que non estamos soziños no universo." 2020. O Pentágono divulga oficialmente 3 vídeos de ovnis filmados por pilotos da Mariña dos Estados Unidos. Os obxetos demonstran características de voo imposíveis con a tecnología terrestre coñecida. Unha ligazón con Roswell? Os militares recúsanse a comentar. Xuño de 2021. O director da Intelixencia Nacional dos Estados Unidos apresenta un relatorio ao Congreso detallando 144 avistamentos de ovnis por pilotos militares desde 2004. Apenas un foi explicado. Os restantes 143 permanecen un misterio. Jesse Marcel Jr., a última testemunha viva a asegurar os destrozos orixinais, morreu en agosto de 2013. Até a súa morte, afirmou: "Seguraba pedazos de outro mundo nas miñas maus. Os símbolos nas vigas asombranme nos meus soños. Era unha mensaxen, un aviso ou un convite. Nunca soubemos." Dina Brazel Proctor, filla de Mac Brazel, dise nunha entrevista recente: "O meu pai mudou depois dese verán. Costumaba ollar para o ceo, especialmente á noite. Un día pregunteille o que procuraba. Ele respondeu, esperando que eles voltasen para buscar o que perderan." A Roswell dos días de hoxe tornouse a capital mundial dos ovnis. O Museo e Centro Internacional de Investigación de OVNIs atrae 200.000 visitantes por ano. Mas os residentes de longa data recordan aquel verán de 1947. Loretta Proctor, que tiña 7 anos en 1947. "Lémbrome do xeiro. Depois de unha tempestade, o ar xeiraba a metal e a ozono. Os animais axiron de forma extraña durante semanas. A nosa cadela recusouse a aproximarse do local do accidente, mesmo meses depois.
Sentiu algo. Había algo de errado ali. O local do accidente no Rancho Foster, hoxe Rancho Corn, aínda guarda misterios. En 2002, unha expedizano arqueolóxica da Universidade do Novo México descubriu leituras anómalas de magnetómetro no suposto local do accidente. Un pequeno sulco, quase imperceptível, esténdese por centenas de metros, unha posíbel marca de impacto e ricochete. O doutor Bill Donahue, que conduciu o estudo, dice: encontramos fragmentos microscópicos de unha liga descoñecida en amostras de solo. A análise isotópica revelou proporzones non encontradas en materiais terrestres, mas as amostras desapareceron do laboratorio antes de podermos publicar os resultados. En 2019, o neto de Jesse Marcel, Jesse 3, entregou aos investigadores o diario do avó, encontrado após a morte do pai. A última anotazón databa de jullo de 2013, un mes antes da morte de Jesse Jr. A verdade sobre Roswell morrerá comigo. Mas eu vi a proba. Non estamos sociños. Eles están a observar. Sempre observarán. E un día voltarán para buscar o que escondemos. Oye, en 2025, o incidente de Roswell continúa a ser o misterio máis controverso da historia dos ovnis. O goberno dos Estados Unidos gastou millóns de dólares en explicacións, cada unha contradicendo a anterior. Balóns meteorológicos. Proxecto Mogul. Manequíns antropomórficos, mas neñuma explicación única se ajusta a todos os factos documentados por decenas de testemunhas. Os destrozos desapareceron nas profundezas do complexo militar industrial. As probas suxeren que poden estar armacenados na base aérea de Wright-Patterson, no Ohio, na Área 51 no Nevada ou noutro local secreto. Os corpos, se existiron, tamén desapareceron sen deixar rasto. As testemuñas están mortas. Mac Brazel morreu de ataque cardíaco en 1963, sen nunca quebrar o silencio. O maior Jesse Marcel morreu en 1986, tendo dito a verdade. O coronel Blanchard ascendeu ao posto de general e faleceu en 1966, levando consigo o segredo. Decenas de outras testemuñas morreron en circunstancias misteriosas ou desapareceron. Mas as questões permanecen. Por que que todos os registros administrativos da base aérea de Roswell foron destruídos durante 4 anos? Por que que o goberno mudou a súa versión oficial 4 veces? O que asustou tanto os veteranos calejados pela guerra ao ponto de permaneceren en silencio durante décadas? O que viu Mac Brazel naquela mañá de jullo no deserto do Novo México? Tal vez un día a verdade seja revelada. Tal vez as respostas estexan escondidas en algún fixeiro secreto. Ou tal vez, como dice Jesse Marcel Jr., a beira da morte. Algúns segredos non son para a humanidade. Aínda. Obrigado por ouvir. Se gostou desta historia, subscriba o noso canal para ficar a par das novidades. Díganos nos comentarios se acredita en ovnis. Tal vez ya teña visto algo inexplicable.